Hoxe estamos no Concello de Ordes. Viñemos ata aquí para coñecer a un dos músicos máis populares desta comarca. Din os entendidos, os estudiosos da música tradicional galega, que se trata do gaiteiro vello, probablemente o mellor gaiteiro vello que teñamos en activo en Galicia. Din que os seus picados e os seus trilos son tan peculiares que resultan completamente inimitables para os gaiteiros novos. Este home leva tocando a gaita 70 anos, así que imaginade a cantidade de historias e vivencias que terá. Hoxe ímolo escoitar tocar e imos falar con el. Así pois, a proposta desta noite da Lalá é facer un percorrido pola vida dun gaiteiro con mayúsculas. Chámase Manuel Viqueira, é unha xoia, prometo. Aquí veño pescada, bravo, gastro bravo. Despois aquí todo o día estamos aí sentados aí á sombra, mas comemos aquí, temos a comida, pescamos aquí. E chamase aquí a de Estevo, a aceña de Estevo. Temos tocado a gaita aquí, é logo. Este home de falar rápido, Manuel, coñecido en toda a comarca de Ordes como o Viqueira ou o gaiteiro de Vilaverde. Con 7 anos fixo a súa primeira gaitiña de Alcacén, despois unha de Canaveira que gastou de tanto tocar. Con ela aprendeu e fixo tan rápido que con 11 anos xo foron a buscar para tocar nun grupo de verdade. Aquel neno Manuel percorría as festas e romerías cos ollos ben abertos e os seus dezos áxiles facían trinar o punteiro. Por iso, cando Estevo, o muiñeiro e a súa muller o ven chegar, o tempo corre cara atrás e volven os recordos alegres dos anos mozos. Di Manuel que xa non hai cousiñas como as dantes, como a fariña de Estevo, que ven buscar nesta época para facer as filloas do entroido. E el xa leva vivido uns poucos entroidos San Xoáns, Nadais, Magostos e todo tipo de troulas, porque durante anos o Viqueira percorreunas todas ca súa gaita. Daquela era a estrela das festas, pero non imaginaba que un día chegaría a gravar un disco. E velaquí o tendes, aos 77 anos en plena forma. Estes son os seus dominios. E aquí están dous dos lugares da súa vida. Vilaverde, onde naceu, e detrás Gosende, onde casou. Pero os mundos cambiaron, e o Vilaverde de agora pouco se parece ao que Manuel percorría de mozo. Así é todo, cada vez que volve é unha alegría, e a cada paso atopa un amigo ou un recordo. Aquí había un patrón aí, un patrón que se chamaba José de Xaniño, que se non morreu teria agora 150 anos casi. Tiña unha gaita. Estaba aquí na aldea de arriba, claro. E nós estábamos na aldea de abaixo, e viñamos máis outros rapaces, viñamos porque era corredoira, non era pista ali. E viñamos, ele estaba na cepa do ouro, nós era ali a cancela e víamos, pousaba a gaita, colla pedras, ven a pedra con nós, estaba a aldea de abaixo. Non quería que aprenderamos, en vez de enseñar a unha persona, non quería que aprender, e non tocaba nadiña, tocaba mal, porque se chegaba a tocar ben, mandaba gaita. Si eu, tocábamos a gaita toda a noite e ven na casarela, os patros todos botando leña na casarela, toda a xente de edad. Non marchaba ninguén de aí, hasta que era día. Eu tiña que tocar a gaita, porque era solo, eu tocaba solo, cobrase non cobraba, Home, tamén era daqui. Tamén era da aldea, había que xudar a aldea. E xudávamos, tocaba aí, me falta de ola. E divertías, tú, non. Facían un ramo, poñenlle cereixas ao ramo, poñenlle caramelos, as cousiñas dantes, amigo, pero agora... Ai, me parto en rabia, ai, me cago, ai... Aquí nunha rodilla... Non te acordabas del, Jesús? Non te acordabas del? Hai máis casas que xente. Cantos veciños sodes ahora en Villaverde? Somos... Algos máis cos que estamos aquí somos. Algos máis, sí, per pouco, non? Bueno, Juan, xa se acorda máis, non, Manolo? Este era a miña avoa. Mirando as fotos de Estrella, a nai de Manuel, e da casa onde viviu a familia dos Viqueira, os recordos reverdecen. Cada veciño repasa as súas lembranzas e acaban por atopar imaxes moito mellores que as que quedaron no papel. Porque as fotos gástanse cos anos, pero as vivencias permanecen. De feito, os máis maiores recordan con detalle aqueles anos nos que na aldea había tanta necesidade como alegría. Son vellas, Un tempo había 40 personas aquí, mozos e mozas, vellos, había máis. Claro, si, uns morreron, os outros marcharon. Claro, vistes. E nós tamén marchamos, que marchei, daqui marchei cedo. Daqui marchei o ano 50.
Elvira. Que non cheguei para tempo. A ver se me sacas algo, dreita. Dreita. Ao meu lado, a ver se me estiro algo ao teu lado. Veloz. Temos velado moitas veces aquí. Bueno, Nesa ira temos de... Sí. Aí, que as Éramos panderetas aí, todos, me cago un diol. Éramos unha familia. Hombre, me fate diol. Teus irmãos se comían aquí, Todo, e nós todo. íbamos dormir Bueno, ali, e éramos todos unha Había familia. moitas cosas, Por eso. moitas casas, pero éramos non somos casas. A casa vella de Manuel era como esta. Nela xuntábanse 7 ou 8 mozos cada noite para contar contos, xogar as cartas e falar de mozas. Non había luz nin calefacción, pero sí ganas de divertirse. Por iso aqueles mozos non esquecerán nunca as xuntanzas na casa de Estrella, con Manuel e cos seus 3 irmáns, e ca aboa, a señora Francisca, a quen todos coñecían como a Morena. Aquela muller aprendíalles moitos cantares e melodías que Manuel repetía ca súa gaita. Tantos anos despois, segueas tocando. Agora tens que contar que aquí nas Penedas formábamos moitas juegas as tardes da noite, ca gaita, aquí viñan para aquí, os sábados. Eu te dicía, ti tocabas aquí a gaita, Aquí nesta Peneda, aquí. eu cantaba cheio ao lado. Cantábamos aquí, Juan non cantaba, Juan bailaba. Te bailaba. Eu bailaba, cantar tamén cantei eu. Está moi afeito, Como eu fiz na Coelho. Este colleu na de... Collina de coño. Xa colleu de Alcacer nas leiras. Ai, ponte na Manolo. Mas fizemos as primeiras de Canaveira. Non te acordas, íbamos Carvacas, e ele puñese aí, eu puñame aquí Canaveira. É ele como eu como outro, é. Como aprendemos. É de Alcacer, é da Virgen. E cando a gaita de Manuel soa de novo nas Penedas, a carón daquela casa de Estrella e da Morena, os veciños de Vilaverde reviven cada detalle. Ca gaita de Manuel volve a alegría, aquelas ganas de bailar e de trolear que xa case tiñan esquecidas. Anos despois as forzas non son as mesmas, pero a música do Viqueira fai milagres. Non hai mellor mediciña ca esta. E para Manuel, o gaiteiro, este momento é o mellor agasallo. Tocar cos seus fillos no mesmo lugar no que tocaba de mozo ten un significado moi emotivo para el. Cando Manuel volve ás Penedas, tamén volve á infancia. Iba a Carvacas, unha corda das vacas metía por aquí, neste brazo. E outra, eran 4 vacas, e outra metía por aquí. Despois eu metía o punto na boca, unha vaca daba por dar co fociño para atrás as muscas, e vai. Pero eso é para lastimarte. Lastimaba, mas chegaba a casa sangrando do labio. Cortaba a polla do labio, pero eu dixía o mismo, Mira que se chegan a tirar cada unha para un lado. Sí, tamén. Pero de ver, o peor despois chegou despois. Que pasou? Fon a esa finca, iba a Carvacas para ali. E así, separado de min como a 50 metros, andaba unha señora de outra aldea, Carvacas, unha señora de edad. Fun toda a tarde para ir Carvacas, tre cadela, toda a tarde así. Co punteiro, a patrona Tulina na redonda. Tulina, porque dali uns días viu a despois da miña nai, viu na dixo, Estrella, vouche pedir un favor, muller, e logo, cando manda o rapaz para ir Carvacas, o rapaz, era eu, que non trae o chou ese, que me tuleu unha cabeza redonda. Ti escoitaches tocar os gaiteiros de Souteiro? Sí. Tes 3 pezas que eran Teño de 3 pezas deles, pero despois xa, antes, moitos. Despois, eso foi despois. E onde os biches, ti? En órdenes. Viñeron a tocar a órdenes. Claro, estaban os patróns ali na aldea, claro, sempre comentan, dicen, este ano en órdenes vai haber boas festas, así, eu era rapaciño, escoitaba. E dicían, veñen 8 números dunha banda, non sei que, da Gravanxa, que é aquí... Na banda? Eso. A máis veñen uns gaiteiros do Souteiro do Monte. Dicen, cara... Ño, a ti le che pestaña. Levantábame cediño pola mañán e iba para a órdenes, daquelas salían uns cabezudos. Non sabes que salían uns cabezudos? E acompañando os cabezudos, eles pola cartera mal os cabezudos, e eu pola acera, de río para baixo, escoitando neles. E carabelle, pesquei 3 pezas en dasteño. E como os pescaches? Meteros aquí na cabeza, nunca máis me esquenceron as pezas. Tocoi moitas das por máis, pero esa non me esquenceron máis. Non toca nada tampouco. Ca gravadora? A gravadora de Rita. Quen tocaban os gaiteiros solos ou tocaba máis xente? Tocaba, eu levaba 2 comigo, un tambor e un bumbo, E despois viraba todo o sonido.
máis couxe. Pero quen te contrataba para ir a tocar a unha cantina? Eso chamamos, eso que toca o bombo de Cabaleiros, de Tordoia. Avisábame, diz, tal día hai que... Eu será por aquí, tal día hai que ir aquí. E era un intercambio. Home, cara dela. Mira, pero eso era de homes, porque as cantinas iban os homes. Iban homes, pero non importa. A mulher tamén hai máis mulleres que homes, algunhas, Iban. Iban, bueno. Algunhas non deixaba ir o home solo nin por nada. Que faría de salir? Que facían os homes nas tabernas e nas cantinas cando as mulleres non iban? Sabes que naqueles tempos que se cada había un hombre na taberna, na cantina, empezabas a cantar cancións de cervellas, me cago en diola. Ou non? Se non tocaban os gaiteiros, Estaban a cantar en parexa, botaban a man unha silla por riba do outro, outro por riba do outro, carallo, e cantaban a Dios, Más cancións daquelas, vellas, Por aquí, por Ordes, había moitas cantinas nas que se tocaba. Había poucas, carallo. Home, había aquí dúas aquí no centro. É verdade, non podíamos entrar, Como que non podías? Estaba a Guardia Civil por lado e vamos os rapazes da aldea con 14 ou 15 anos e logo se mangaban un hostia, E por qué? Porque non te querían que fueras. A Guardia Civil daquela pagaba, que a Guardia Civil daquela non era como hoxe, Aquela pagaba unhas horas tribuladas, Vas falar a modo ou que? Ai, sí, a moda logo. Non estabas dicindo que cando tocas a gaita ti... Que? Que? Entonces poste presumido cando tocas a gaita. A tenda a tocar a gaita, non tendo. Algúnha tenda a mirar para as motos, pero eu non, Estás concentrado? Estou contentadiño ali, me cago en Dios, non hai maneira. Non bailaches nunca? Ai, a José Muñeira Veleira, mas agarrada, pero cando era non vou. Na taberna bailaches algunha vez? Na taberna tampouco. Momentiño. O señor Viqueira non bailou nunca nunha taberna. Vamos a cambiar. Pido un desexo para a gaita e para a música tradicional. É que para a miña gaita era máis ou para todos. Pide para de todos. Eu non sei que vou dicir, muller. Un brinde por gaiteiros todos. É maiormente por vellos, por a edad. Por qué? Porque teñen edad, e tocan ainda. Polos gaiteiros vellos? Eso. Pois polos gaiteiros vellos. Por os gaiteiros vellos. Ai, como vou acabar eu hoxe. Hai poucos gaiteiros haberá que estén recoñecidos polo Concello. Hai outros que se lembran deles despois cando morren. Pero como non se acorda que non se acorda ninguén dun. Despois... Hai que acordarse agora. Por eso. Non. Ti, non sei. Entón non acaba, que o vello non para. O vello hai que exprimilo ben, para que solte todo o que sabe. Que non quede nada, ninguna gota. Velaí os tendes de tal pano, tal saia. Manuel disfrutando con Pablo e Pablo encantado con Manuel, porque a este gaiteiro novo encanta e acompaña dos vellos aprender deles, escoitalos e descubrir que houve un tempo no que a xente era feliz contra todo tipo de carencias. Falan daqueles tempos, daquelas xentes, da vida e, como non, de música, sobre todo cando ten en fronte a un gaiteiro como o señor Viqueira, é como un pozo sen fondo. Eu sempre pensei, antes de conocerlo, que xa non quedaban gaiteiros como el. E que xa que era o... Que xa algún dos que eu tiña grabados que xa non había, era posible atopar un home que tocara tan ben. E cando atopei quedei admirado. Dixe, ai, que sorte, que ainda nos queda un gaiteiro con mayúsculas. Nós, pois, podemos tocar, teño para tocar esta mañá por mañá. A mano sei repetir, Estaba xa pola mañá. Dou fe, ten pezas aí... Se teño outra 19 xa, sabes? Xa teño outra 19. Xa gravar outro disco, xa teño a mano espatica, pero xa sei, Hai que practicar, vou tocar a miña, espera un pouquinho. Pois veña.
Tocades moitísimo. Chavas a salir de tocar os que tamén non tocara máis que a cerrar a noite, Ao cerrar a noite, empezabas ás 4 da tarde, ao cerrar a noite, logo viñen os guardias, e parabas o baile. Non había unha luz, non había unha pista. Pasabas a días e todo cordeiras. Chavas a casa da noite, bueno, se ves son zocos, pero todo un ambiente. Ibas a zocos? O meia, claro, mas non chupa falta. E se hada, venga, cuñadinho. Se eso sí que é criminal. Pero a gran revolución, ou unha das revolucións, foi a bicicleta. A bicicleta, bueno, fomos tocar a Benvibre unha vez, había ali en órdenes un señor que abriu ali un tallariño e puñar de alquiler. A cartera estaban todas sin asfalto, detrás a órdenes estaba sin asfalto, é todo crogo. E levamos as bicicletas unha vez aí a Benvibre e arreglamos 12 parches no camiño. 12? 12 parches, éramos 4 homes, 12 parches. E vamos andando moi ben, e va a miña zas, pinchou unha bicicleta. Venga a parar, con a luz de pila. Pensábamos que outra vez, pinchábase do bombo, esta noite. O malo das bicicletas era que non se podían manexar e ao mesmo tempo tocar a gaita. Isto era un problema para Manuel, que estaba acostumbrado a tocar sen parar cando volvía a casa pola noite. Por qué? Porque un día a súa avoa dixéralle que o lobo ten medo da gaita e Manuel, que era bastante medoso, tocaba polas corredoiras por se acaso. Menos mal que para ir ver a moza a Gosende non tiña que andar moito, apenas 100 metros. Iso sí, cando ia mocear tiña que cruzar 3 ríos como este. De todos xeitos, Manuel era novo, fervíalle o sangue, e daquela non había impedimentos para el. Estaba toliño por Carme desde que eran case nenos. A súa foi unha historia de amor das de verdade. E quen a coñece moi ben é a amiga e cómplice de Carme, a señora Aurora. Ela viviu de cerca os traballos polos que pasaron Carme e Manuel. Acordo meu, onde naceu Carmen, que éramos mozas e estábamos falando por mozos, estábamos na cociña con paraguas coberto, chovía na casa como afora, e con paraguas coberto, tapándonos, Dios mío. Cada vez que me acordo, digo, eso sí que é duro, Hai que dicir que Manolo viña a Carvacas para ir a un sitio que se chama Chousa Nova. E viña a tocar ao punteiro, e así que aprendeu, pois comprou a gaita e veu para aquí. E foi a súa vida aquí, a salir a romarías de ramo, e de todo iso, desde a muller con un carro dunha vaca sola, e o neniño levaba no carro, e iba a buscar millo. Tiña máis unha tirria, porque eu chegaba a tocar a gaita por aí as 2 da mañá, as 3, e viña tocando por aquí, estaban na cama dormindo, e eu chegaba tocando a gaita atrás aquí. Ai, que Até que entraba para a casa. Eu xa te sentía polo castro abaixo. Tocando a gaita. Tocando, veña. Aí decía, meu home, ai, Dios mío, ven aí, Manolo, mira que hora está sendo día. Non hai quen diga, Manolo, por Dios, que aprendeches a conta de... Veña a tocar, a conta do punteiro. Se Dios quere, a Virgen. Válgame Dios. O que sei, agradezo ao meu curo. Ninguén me platicou nada, Manuel lembra aqueles anos cun pouso de felicidade, pero non esquece que foron tempos duros. Porque aos 11 anos comezou a tocar a gaita, sí, pero tamén a traballar na construcción. Podía chegar ás 4 da mañá de tocar dunha festa, pero ás 8 tiña que estar xa facendo masa na obra. Aos 21 anos casou con Carme, e cando marcharon de Gosende xa tiñan 3 fillos. A xente de antes pasaba mellor que agora. Non ia pasar, Ademais, tocaba nunha carballeira, tocaba de noite, sin luz, ni nada. Ainda non vían os gaiteiros. Fomos a chaval nunha parroquia, esa rastante, e non sabes como fixeron? Como fixeron? Cala a boca. Poñéramos un carro de urbois, sabes o carro de urbois, o das vacas? Sí. Na carballeira de noite, para que subíamos pela, claro. Para que sentíamos... Fixéramos un palco. Pero co carro. Pero que levábamos un pouco tocando, sabes que fixeron? Apináramos o carro. Regeronos así, e apinouse o carro, e nós caímos para atrás, polo carro para baixo, e o bombo marchou pola carballeira abaixo, e batía contra os carballos, o bombo, mira, para matarnos, cabros. Pois eu mesmo non nos fixeron atrapalhar dese. Cabros, dile que a esas horas... Viñamos outra vez de Tordoia, do Ayuntamiento de Tordoia. Empezou a tocar a banda arriba, e había algunha xente. Pero nós estábamos na baixa, e na baixa estaba a iglesia, malo Cruceiro.
subimos para o Corceiro, os 4 empezamos a tocar a gaita no Corceiro altos ali. Marchou a xente toda de arriba. Roubastes do público? Todo o público. Eles estaban enfadados, os mozos estaban, os da baixa... Arriba, pois da baixo. Enfadados. Pois fixeste la boa. E fixemos a boa. Viñan 3 ou 4. Un volveu unha gabardina blanca no brazo, viñan vindo con o Cruceiro, cando estábamos tocando, e outro teía un cuchillo de se matar os cerdos. Un cuchillo. Así miro, E pasou-me a min xa por trás, cortou-me o freca da gaita. Mira que te mandou da espada, Cortou-me o freca da gaita. Aí despois... Quen te veña a correr, Manuel? Saltamos do Cruceiro, ainda non cobramos hoxe, Cago en... Buf! Largamos... Mira, despois, fun tocar ali máis veces que a puñeta, despois. Noutras épocas, claro. Estaba no Cruceiro así, e de vez en cando... Miraba de se pensando o cuchillo, me cago. Cando Manuel e Carme marcharon de Gosende, foron a vivir a esta casa da Fonteseca cos seus fillos. Era un fogar modesto, pero que Manuel construiu cas súas propias mans. Os domingos, claro, porque o resto dos días tiña que traballar para o patrón. Carme andaba 2 kilómetros para levarlle a comida. 2 kilómetros que se facían duros, cun neno de meses no colo. Pero tanto esforzo pagaba a pena. Era a súa casa na que viviron durante 8 anos e na que naceu o seu fillo máis novo. Que tempos aqueles nos que di Manuel que o que gañaba non lle chegaba para mercar un saco de patacas. O pouco que tiñan metíano na casa e para sair adiante, Manuel botaba man da gaita e percorría as festas da Redonda para sacar uns pesos. Por iso os seus fillos, Manuel, Paco, Elvira e Fernando, sempre os recordan traballando incansable, forte. Quizás sea o mellor compañeiro que teño, porque vamos xuntos a cazar, vamos xuntos a pescar, e, bueno, penso que moitas cualidades, moitísimas. Para mí, casi todas. Bueno, el traballador era 100%, el non tiña fondo, iso era... Ademais, pois, bueno, como papá, pois, como a nos damos unha educación que eu creo que tamén nos lle correspondemos, que nunca lle demos disgustos, e iso é importante, enseñounos a que había que respetar a xente para que te respetaran e que había que traballar, que había que arrimar o ombro. Toda esta calle está arriba, feita por mí. Esta foi unha barriada inteira. Deu traballo, Botei aquí unha temporada boa. Aquí ganei cartas para comprar un crile, Esas son criles que eran automáticos. Efectivamente, Manuel construíu rúas enteiras, pero daquela xa non traballaba para un xefe, porque despois daqueles comezos en descansar un domingo, sen seguro, amasando a man ata 100 sacos de cemento nun día, despois de pasar de peón a encofrador e de coñecer o oficio a forza de baixar o lombo, por fin, un día, montou a súa propia empresa. Manuel convertiuse en constructor, a vida íalle ben. Foi daquela cando a familia se trasladou a vivir a Ordes, a un 4º piso sen ascensor. 65 pasos contados por Manuel os centos de veces que os subiu e os baixou, sobre todo agora, xubilado, para facer os recados a Carmen. Menos mal que está como un buxo. Está solteiro ainda, deu-se para mozo. Bueno, da igual, hasta luego. Pero cando se convertiu en empresario, Manuel tivo que deixar a música que tantas alegrías lle dera. Xa non lle compensaba ir polas festas porque gañaba máis atendendo as obras. A gaita quedou pousada en algún recuncho e o Viqueira non volveu a ter un punteiro entre os dedos ata 20 anos despois. Agora, a vida deu outra volta e xa o vedes, gaiteiro de novo, cun disco na rúa e unha casa nova a que se acaba de mudar e a que aínda non se fixo. A ver, Xavier. Ai, non puedo decir Xavier. A ver, cá será, me cago en Diola. Espera, que abriu a jura, que estaba cerrado. Cago en Diola, me dice. Espera, se non lle dieron un peaño na casa, pero... Os reiteiros estes que hai agora todos... Bueno, xa sabes como fan os reiteiros de agora. Teñen un punteiro así, ves, sabes? Velos, parece unha paleadora, ves? Unha paleadora. É o velho, ponos así, ves? Eu así, ves? É toco mínimo, E eles, se non fan así, eu chamañe de pechao os meus dedos, trillo e fago todo e non... Cal foi o tempo ou o día que te recordes que tocaches máis horas? Seguidas, sin parar, sin parar por fora. Foi hora e cuarto. Eu toquei un pedazo, pero da caixa, o que tocamos un pedazo moi grande, queren os palillos. Queren os palillos, cansouse.
Cansouse que non se collera, que eu un palillo, pero eu, había unha cruna gorda na chaminea así na casa dando, nós, unha cruna deste ancho así, pero nem malía caeta así. A cruna, e venga jaita, outro quero, e os palillos, pero jaita. Toquei a hora cuarta e a hora cuarto, os tipos para me ver a jotea a muñeira, porque era o trata a jotea a muñeira. Sí. E pois non se veira lo agarrado, dixo, Aquí paramos. Aquí paramos, que o trato era a muñeira e a jotea, que non era o agarrado, por aí a cuarto, Pero tiña eu 30 e pico de anos, eu botaba toda a noite. Has feito un mozo, Manuel. Moito. Non? Se me quitaran antes que era 50 anos de arriba. Cantos? 50. Pides pouco. Pido pouco. Linda pescadora. Xubilado tan forte como sempre e feliz, Manuel volve a armar festa ali por onde pasa, neste caso na festa de Tordoia. Será a canción de Santiago, Marina, Marina, contigo me quiero casar. Linda pescadora, nunca me abandones nuestras ilusiones. Ay, no, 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 no. Ay, ay, muy bien. Vamos adelante. Ponte por aquí. Ponte por aquí. Sóprate. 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 Venga. Vaya, me cago. ¿Cómo se ronca? Espera, espera, espera. Ay, me cago en Dios, la merme. Bueno, vamos a estar nada. Ya son buenos, irnos para dentro. Aquí vai moito frío, me cago. Veña, ir para dentro. A primeira vez que o Viqueira veu tocar a esta festa tiña 13 anos. Por iso todos o coñecen e o aprecian como se fose un veciño máis. Para eles, cando chega Manuel, chega a troula, a música. O vello gaiteiro consegue contaxiarlles esas chispiñas de alegría que leva sempre nos ollos e ese sorriso que lle sae cando toca. Que? Cada vez que Manuel colla a gaita, quítase de enriba eses 50 anos que pedía e algúns máis. Por iso, o día no que os seus fillos lle volveron a mercar unha gaita, fixeronlle o mellor agasallo da súa vida. O Viqueira é feliz tocando. Non importan os anos, nin a chuvia. Non hai frío, nin presa. Manuel fai os pasarrúas ca mesma fachenda que cando era novo. Porque non me digades que esta non é a viva imaxe dun gaiteiro con orgullo. Co orgullo de quen leva 70 anos tocando. Ca forza daquel mozo que tiña que camiñar ata 40 kilómetros para ir tocar a unha festa. Ca ilusión daquel neno de 11 anos que tocaba por primeira vez cuns gaiteiros de verdade e co ánimo que lle dan os seus fillos e os netos cada vez que o ven tocar. Eles animárono e gracias a eles volvemos a desfrutar de novo da arte do gaiteiro de Vilaverde, Manuel Viqueira. Ese é o 24, máis o 25 pola mañá, de Navidad. E raíces o mismo. O Vispa, a empezar a 1 da tarde, e outro día pola mañá, hasta 1. Ibas cantar a panxoliña que íbamos todos cantando, e o 12 da gaita 4. Cantaban todos, un de cada lado.
na gaita, e do cesto, e andábamos as aldeas todas, estábamos en Villaverde, empezábamos en Villaverde, despois subías cara ao Recreo, e daba a volta polo casal, e despois a noitiña, caíaste por Ordes, do café de Juanito, e tú, neto, despois que enche cartas e morías. A mañá tiñas que andar, as casas, e pedirlle, e darche, e levábalos teus caros tamén, que había unha casa na señora Rosa do Alto, de Franqueira, e esa cargábate. Unha casa soleña, e iban uns cantadores, a lume corín, e todos suben ali. Chegabas ali, estaban unha docena de juegos, metías un anaco todo fiño no cesto, uns chorizos, por horas, para Dios, que será a festa. E tamén había a costumbre de, se non estaba na casa, onde estaba o jaleñeiro de jaliñas, estaban as jaliñas poñendo o puñal, estaban ali os huevos, no cesto. Aquí hai mociñas que gastan refaixo que non san de dar no medio pa baixo. Aquí hai mociñas que gastan salero que non san de dar o viño no xerro. Aquí hai mociñas que gastan corbata e non san de dar 2 raias de plata. Ese é o final. Esa é o rei. Se te mandaban cantar, tienes que cantar. Se non te mandaban cantar... Eu fui a unha casa en Ordes que foi a primeira vez que me cantar, Levaba unha gaita, un foi a aprendirme, tenía 11 anos, os tiña. E chegamos a de Rosario, era un señor fuertivo. E empezaron a pirar ali, e vino un momento que a gaita do rapaz, estaba pequeniño, e dixo, bueno, hai 2 meses que enterrei meu pai. E por veces se me costa tocar a gaita, vou dar un peso. O mocoso era eu, me cago na gaita de diola. Como non vou tocar, eu empecé a echarlo fora, eu echarlo ben cheo, se me tocou toda a función. Perdeuse porque dá a gana, que hai moitas cousas que perderon tamén, mas vamos a ver outra vez. É iso, que traballo costa o día de Navidad, ou de noche van a coller 4 tipos unha gaita e uns cantando un contexto de carallada e se tapan a cena. Cando a Belén dejaron toda la gente dormía, menos un prove portero que estaba de portería. Si te voy a preguntar cuando la Virgen paría, no paré para esta noche, ni para la que venía. Por la medianoche la Virgen parida había, trajo un niño tan hermoso, un pañuelo no tenía. Solo un ángel para el cielo cantando la Ave María, le pregunta Dios del cielo cómo queda la parida, o queda. La parida queda buena en su paz, más recogida se subía. Era para el cielo, ricas camas tendería. No las hizo el carpintero ni de la carpintería, que las hizo Dios del cielo para la Virgen María. Quédense con Dios, señores, nos con Dios nos vamos, quédense con Dios, señores, hasta el año que volvamos. Quédense con Dios, señores, nosotros con Dios nos vamos. Si para el año no nos vemos, en el Rey nos veramos.